Ben, o caldo era fundamental, desde logo había veces que, bueno, os caldos variaban un pouco, non? Do repolo ou de grelos, etc. As patacas dende a segunda parte do século XIX, que antes non se comían, dábanse os animais, tardou moita xente en aceptar as patacas, por motivos que teñen que ver coas mentalidades, sobre todo, e tamén con que as patacas que se difunden en principio eran máis amargas das variedades que se foron seleccionando posteriormente. De feito, era moi típico dos emigrantes, cando voltaban a Galicia, ter algunha variante de pataca que, da zona en que estiveran, de tal maneira que houve unha patacodiversidade en Galicia extraordinaria, porque todo isto era traer diferentes tipos de patacas. Ora, coa globalización, simplificouse un panorama, pero en tempos houve unha patacodiversidade en Galicia, igual que hai a vitidiversidade, en xeral, unha gran variedade de alimentos en Galicia, que é unha gran riqueza que ten o país, non? Esa gran diversidade. Bueno, pois que a pataca, hasta que se foron perfilando patacas máis, ou seleccionando patacas máis sabedeiras, menos amargas, pois a xente tivo moita receo, non? O sea que 150 anos de comidos de patacas, pero abondo, e no caldiño ou no cocido, tal. A pataca, moi importante foi tamén o que pasou co Xeneral Prim na República, na época do sexenio revolucionario, que conclúe na Primeira República, porque Prim foi o que decretou a supresión do estanco do sal. Foi fundamental isto, é dicir, dende finales da Idade Media, o Estado, a monarquía, decide monopolizar o comercio do sal e gravalo fiscalmente, porque era máis fácil gravar, igual que o tabaco despois. E entón, o sal estaba fiscalmente gravado e era caro, e ademais só se podía adquirir en determinados establecementos que dependían directamente da coroa. Co cal era caro e complicado de acceder. Entón, bueno, non había moito sal, xa había que gastar algún para salgar o porco, pois para botar sal así, para salgar os cachelos, isto había que pensar bastante. E entón, outro motivo para que aqueles non souberan demasiado bons. E cando, despois de Prim, o sal se abarata e se torna máis accesible, daquela, bueno, se pudo berrar aquelo de viva Prim e o sal barato. Viva Prim, o que salvou os cachelos. E ese tamén, non, e, bueno, entón aí, as patacas xa empezaron a imperar e a ser dominantes en todo, non? Xunto coa allada, salsa típica do país, que depende do vallo. Decía Julio Camba que en Galicia a alimentación do conxunto do Estado se compón fundamentalmente de dous ingredientes, dous pilares, decía ele, que son o allo e os presuizos religiosos, ambas cousas. Entón, o allo, para espantar tamén as meigas, por certo, e tal, están no preve típico de Galicia, están todas partes, todo que a galega, por exemplo, a merluza, non? A pescada, etc., ten ese preve, e tan característico e casi que dominante por completo, non? Ben, entón, isto é moi importante, patacas, o caldo pola mañán, caldo ao mediodía, ainda por riba caldo pola noite, decían, por veces, requentado, perde vitamina C, nos din os nutricionistas, das veces en que se requenta o caldo, non alimenta tanto, pero enche o corpo, de esa sensación de repleción, de estar ben mantidos, e iso é importantísimo na dieta, non? Bueno, o ese caldo popular, que non ten nada que ver co caldo rico, o caldo dos fidalgos, dos gregos, é un caldo de sustancia. José María Castroviejo decía que o caldo ese dos ricos era un caldo no calde, se deixamos unha culler de pé, manténse, non cae para ningún lado porque ten grasa e ten de todo, unto, chourizos, o caldo popular caería de contado a culler, non? Porque só ten, pois, un pouco de unto, con sorte algo de touciño, ganaquiño, patacas, os grelos, ou a berza e Santas Pascuas. Ese é o caldo popular. Todo popular é así, en fin, precario, non? Evidentemente, ves en todo.
porque, como digo, o sistema campesiño e a sociedade galega en xeral era moi machista e patriarcal, pero moito, moi acentuadamente. En contra do mito que hai do matriarcado, que despista moito, que as mulleres traballen moito, sean moi visibles, móvanse. No, claro, a muller campesiña e a mariñeira non está na casa recuida como está a muller burguesa, anda por aí e pode dar a impresión de que como anda por aí pois é libre e poderosa, pero non. O que pasa é que non para de traballar, non? Isto que se di actualmente de que os homes só son capaces de facer unha tarefa a un tempo e as mulleres, en cambio, poden facer simultaneidade de tarefas, eu creo que se debe a que de toda a vida traballaban tanto e en tantas cousas que afixéronse non só as galegas, afixéronse a multitarea e a ser capaces de ter atención repartida e desenvolveron a habilidade. A necesidade crea a habilidade, a valencia. Bueno, entón, ves en todo, como digo, as mulleres traballaban máis que os homes, bastante máis no reparto de tarefas, e facían tarefas máis ingratas e por veces máis duras, en contra do mito de que hai de que os homes facían traballos de forza e tal. Por exemplo, no Porto de Coruña, quenes desembarcaban os baúles e as maletas eran mulleres, hai algunha fotografía que se ve, e estaban elas cargando, nas minas hai mulleres, en fin, nas tarefas máis desagradables, ásperas e terribles, están as mulleres tamén. O sea, non hai ese reparto que se nos di a veces un pouco falseando a realidade histórica. E en canto a dieta, pois, entra por riba, traballan máis e comen menos, e beben menos. E hai unha discriminación en todo. Bueno, os homes consideran que eles son os que mandan e, por conseguinte, e son os que dirixen a explotación campesiña, por exemplo, non? E os que teñen a obriga, se decían tempos, de manter as familias. Por iso, en parte, as mulleres cobraban menos salarios nas fábricas, nas de pesca en Galicia, etc., nas de conserva, porque se decía que o home era que tiña a obriga de manter unha familia, a muller non tiña esa obriga. Por conseguinte, como era a súa obriga era inferior, secundaria, pois que con un salario que fora a mitad, pois aí chegaba ben a terceira parte, porque non tiña esa obriga primordial que tiñan os varóns, e mesmo os sindicatos por veces víanas con recelo porque estaban usurpando un posto de traballo que necesitaba un home que si tiña esa obriga de manter a familia, e non tiñan esa obriga, estaban aí, polo tanto, de intrusas, ainda por riba. Bueno, entón, traballaban máis as mulleres e comían menos, como digo. Entón, os homes, como se arrogan o poder e de decisión, das grandes decisións e de mandar na casa, pois consideran que tamén merecen máis. E entón, bueno, as mellores talladas, o máis rico que hai, os chourizos, os fiames, a carne, que é ben escaso, para os homes. E son os que poden repetir. E mesmo dan a orden de comenzar a comer. E presiden a mesa se hai tal cousa, porque a veces hai unha mesa de encartar destas outras, non? Ou comen arroz da ladeira, de ciscados, hai de todo. Pero se hai mesa, quen preside é o varón. E mesmo se hai unha viúva, non preside ela, preside o fillo maior, que é o que vai representar a casa ante os enterros ou na xunta parroquial, non a muller. O sea que está inferiorizada, a parte de que hai todo un sistema legislativo, os códigos civil, etc., que discriminan por completo as mulleres, pero tamén constitucionalmente están discriminadas na dieta. Bueno, entonces comen menos cantidad e menos calidad. O sea que ainda quedan vestixios importantes desa supeditación das mulleres que xenerou nelas un certo espírito como sacrificial de renunciar ás mellores talladas a prol dos homes, dos maridos e mesmo dos fillos. E elas pues, son as últimas en comer, comen frío e comen menos, e comen o que queda, e se o arroz está queimado, pois comen elas, e algunhas teñen a generosidade de dicir que eles é que lles gusta o arroz así requeimado, non? Ou a cabeza do peixe, que é moi típico, non, eu como a cabeza, que si, me gusta a cabeza do peixe. É sacrificarse por amor, por membros da familia, e tamén por esa tradición multisecular de estaren sempre supeditadas e afeitas a comer menos, peor e de pé, por veces nin se senta. Está na cociña, servindo, recollendo, fregando a louza, etc. Hai que buscar auga a fonte para todo, tamén para fregar, hasta que chega a traída de auga ás casas,
nas moitas aldeas despois dos anos 60, o sea que toda a historia houve que carrexar auga nas sellas, etc. Era unha tarefa das mulleres e dos nenos, como tamén ir por leña para quentar todo eso. Acompañadas do home ou a moza do mozo, pero con moitas limitacións. E, bueno, as tabernas eran tendas tamén, moitas delas, as rurais, non? Tenda taberna, iso dábase moito, e non as mulleres iban a comprar. Pero non podían pararse a tomar un viño, non, sentarse tranquilamente, estaban os homes por ali, elas, mercando, e se acaso algunha podía pretextar que tiña dor de moas, aí ponme aí un poquinho de caña, que teño unha dor de moas que me está matando. Entón, con ese pretexto, bebía algo e marchaba ca compra. Non podía quedar ali a gozar do viño e a parlamentar cos amigos. Isto era un placer masculino. As mulleres teñen que aparentar que non beben viño, pero unha veciña lle reprocha a outra: decías que non bebías viño e eu vencho vin beber. Ou as mulleres, cando van á taberna, levan o xarro escondido debaixo do mantelo, non? Hai cantigas que expresan esta realidade da discriminación tremenda de algo tan importante como era o viño, porque bueno, cumplía unhas funcións que non nos damos conta hoxe en día. Non era só calorías baratas, un alimento, sino que ademais era un medicamento, era algo confortador para cerazos. O viño era a festa, o viño era a calefacción interior, en fin, cumplía un abano de funcións tan amplo que unha vida sen viño, como era a maior parte das mulleres que se declaraban abstemias, ou que porque era decoroso, ou que bebían con dificultade, digamos, e con nocturnidade de ocultis, privarse deso verdadeiramente repercutía na calidade de vida das mulleres, que era inferior a dos homens. Podemos falar de dúas polas no que se refire a terapéutica: a popular, a dos menciñeiros, a escola de menciñeiros que diría Cunqueiro, e que reflicte moitas cousas, e a farmacia do pai en Mondoñedo, todo isto, que ele quedaba sorprendido dos papéis que levaban ali os paisanos cando iban á farmacia a pedir específicos que lles prepararan, porque xa un menciñeiro, non? E, bueno, Cunqueiro conta con moita gracia, falando da farmacia do pai e do que ele sabe, todo eso. Bueno, entón, nas fórmulas terapéuticas dos menciñeiros e das curandeiras, que eran moi de mulleres, as mulleres eran un pouco as que curaban a familia, as que sabían un pouco de ervas e de curar a familia. Eran unha especialidade popular femenina, esa. E había moitas mulleres sabias, que se chamaban, non bruxas tamén, pero bruxas das boas, sabias, que eran as que, bueno, receitaban e curaban a xente, non? Bueno, entón, nas fórmulas populares, o viño está presente case que sempre. En particular, o viño tinto, que era o máis popular, o viño máis fácil de elaborar, máis abundoso en Galicia, etc. Por algo, Cabanillas fala diante dunha cunca de viño espadeiro, e non albariño, o viño branco era de ricos en tempos. Entón, sí, na terapéutica popular o viño é un ingrediente importante. Bueno, ainda no tema dos catarros, o viño quente, etc., non? E as sopas de viño cansado como fortalecedor, non? Para os nenos que iban á escola, botar ese viño era moi importante, o viño con azúcar, o viño quente, etc., etc. Bueno, e na medicina oficial, pois ata os anos 60 foi fundamental tamén. O viño se consideraba terapéutico. E entón, bueno, existían viños medicinais ou medicamentosos que estaban avalados por unha autoridade médica. O doctor tal recomenda este viño como reconstituinte e como viño medicinal. Era un viño de entre 18, 20 e 22 grados, reforzado con alcohol, claro, e a veces con cousas que mellor non pensalo, pois extractos de ferro, non sei que, extractos de carne, para darlle unha apariencia de ser un bálsamo de fierabrás. Aquelo resucitabas. Entón, eses viños medicinais, Santa Catalina e estes outros, dabanlle aos nenos cando estaban así debiluchos ou entangarañados, pois, unha copiña de viño para que o neno
se puña repoludo e coladiño, as mixeras, todo, pero vai ben. E daban os nenos e as mulleres despois dos partos tamén para reforzalas, para que se recuperara mellor, e os doentes tamén, moi típico. Ai, eso, que bonito. Pois mira, o código calixtino denomina Pretiosus Bacchus. Bacchus por viño, o deus do viño, Baco. É un nome pois verdadeiramente inspirado, non? Maravilloso viño, Preciosus Bacchus, que entraba por Mazarelos, efectivamente, porque antes, bueno, polos fielatos e os controles aduaneiros había que entrar por unha porta, non por calquera, verdad? E aí entraba dous viños, o do Ribeiro, que era o bo viño prestixioso desde a Idade Media, e tamén o viño da Ulla, que Rosalía decía que sirve para meter bulla, que era un viño de cierta calidad, etc. Bueno, pois os peregrinos aquí que chegaban a Santiago e con poucos cursos, poucos remediados, pois botábanse o da Ulla, en tanto que os cregos, coengos e persoas importantes gozaban dese excelente viño, que era o viño do Ribeiro, en particular o branco. O viño típico do Ribeiro histórico era o branco, eran o que exportaban o que importaban os ingleses que estaban en Pontevedra, en Ribadavia, ocupándose do negocio. Era o branco. Pero despois, cando decaeu a exportación do Ribeiro, deixado da man do gusto popular de toda Galicia e de outras partes de España, pois pasou a predominar o viño tinto no propio Ribeiro, e agora estáse cambiando o proceso, e, bueno, por completo, cambiou despois. É que toda unha historia de colores na historia do viño. En conxunto nos podemos quedar con que aquí entraba o branco do Ribeiro e tamén entraba o Ribeiro tinto, e era os máis ricos mercaban o branco, e logo ese viño popular da Ulla para as gorxas menos puidentes. Hai unha cosa moi bonita con respecto a este viño que entra por Mazarelos, e é que hai unha metáfora de Cunqueiro preciosa que decía que ese viño que entra porque é un viño de calidade, que entra por Santiago de Compostela, vai ás tabernas e está nos pipotes nas tabernas, pero que o son de bronce da campá Berenguela, decía Berenguela, das espadañas e das tantas igrexas como hai en Santiago, formando un coro angelical, místico, insuflan unha maravilla especial, un carácter aínda máis excelso a ese viño que está nas tabernas, dándolle pois unha aura mística e facendo máis glorioso e máis divino ese viño compostelán, mercede a ese bronce das campás tan abondosas da cidade. Os licores son moi importantes para o crego, para os clérigos. Por eso os benedictinos, toda esta tradición que hai de facer nos mosteiros licores. Ata 1850, un pouco coincidindo coa cronoloxía da pataca, popularízase a augardente en Galicia. Antes hai alquitaras e importase a augardente, pero de Holanda, por exemplo, de Cataluña, de máis sitios, Raimundo Ibáñez, o marqués de Sargadelos, fai ese negocio tamén de introducir en Galicia o aguardente que compra, e fai unha boa especulación con isto. Por lo tanto, para os palais dos gregos e dos frades e dos fidalgos e ricos, bueno, pues, levaban séculos gozando dos licores de guindas que as donas do país nas casas boas, pois facían, verdad, con froitas diversas, eses licores para ocasións, etc. Non? Bueno, entón falamos ese mundo, digamos, privilexiado, tivo para ese grupo, para ese mundo, os licores foron pois unha fonte de placer secular. Pero para a Galicia popular, isto de tomar a caña pola mañán, etc., etc., isto é moi reciente. Ten como 170 anos de historia nada máis, na medida en que os campesiños aprenden a facer, a preparar a caña nas casas, nas adegas, co bagazo, se populariza e aparece o oficio itinerante tamén do poteiro. Entón, a partir de aí sí,
bueno, pois, a caña está presente nas tabernas, en moitas tabernas, non hai solo viño, e auga para augalo, por certo. As ordenanzas de Pontevedra prohibían aos taberneiros na Idade Media teren auga para evitar a tentación de augar o viño. Bueno, entón, desta taberna empeza a haber aguardente e a ser un costume popular tomar a caña en diversas ocasións e, bueno, logo máis xeodiamente entra o coñac, o ron tamén moi vinculado pois, a Cuba, a emigración, verdad? E outros licorosos que van entrando paseniñamente. Bueno, pois unha moi importante sería, temáticamente xa se fai, porque, bueno, se abordan as máis diversas cuestións. Durante un tempo, sobre todo despois do franquismo, como que a política era un tema pendente, porque non se podía escribir deso, con Franco, pois, houve unha acumulación de esforzos, de enerxías historiográficas, en falar de política, etc., e sindicalismo e tal. Bueno, logo foi xa cousas sedimentando e xa a historiografía que abarca pois, un abano moi amplo de aspectos, non? E xa está logrado. Falta quizáis unha maior sensibilidade divulgativa, no senso de que Georges Duby, por exemplo, insistía na importancia que ten que os historiadores escriban con máis cuidado, con máis preocupación para seren comprendidos e non aburrir ou non facer unha historiografía demasiado especializada e que resulte inasumible e ilexible para un lector culto ou medio, porque está escrito dunha maneira pois, para especialistas, verdad? Entón, non pode ser que os historiadores escribamos para outros historiadores, senón que hai que escribir para a sociedade. E entón, ter esa preocupación por combinar rigor e consulta de fontes axeitada, moi diversas, incluídas as orais, con preocupación divulgativa, escribir con vontade de estilo e de forma asequible e o máis amena e grata posible para que os lectores, sobre todo a xente nova, pois se acheguen á historiografía e tamén, se cadra, pois aproveitar as novas tecnoloxías para divulgar a historia. Por exemplo, YouTube. Hai moi poucos historiadores, Carlos Barros sería un exemplo, por exemplo, que utilicen a internet para divulgar historia. Iso tamén é unha tarefa pendente para os historiadores. Bueno, deixar de criticar os youtubers e a decir que a historia se fai en papel e non queremos saber nada co digital e ayornarnos, ponernos o día e facer divulgación histórica mediante YouTube ou mediante internet. Aí está.